Julio Páramo López, de formación enxeñeiro técnico industrial, sempre traballei por conta allea no sector do automóvil, en distintas actividades, distintos puntos da cadena de valor do automóvil, e despois tuve algunha actividade propia miña, xa fora do sector, e agora estou co este proxecto para intentar poñer en marcha un museo de historia do automóvil a través de miniaturas slot. Pois desde neno, desde a case a primeira infancia, probablemente se deba a que meu pai, que traballaba fora do domicilio, que eu son de Sarria, traballaba na Coruña, pois viña todas as fines de semana, traíame unha miniaturiña desas de impulso para os pequenos, tipo das marcas clásicas que había naqueles tempos en España, Guisbal e por aí. Pouco a pouco fui xuntando unha pequeniña colección coa que xogaba pola casa adiante, probablemente o orixe da afición vende daqueles tempos, non? No Nadal do 76, que foi o primeiro Scalestri, e a partir de aí xa se abre un mundo, non? Que é o do slot. Ao momento de estudiar fora, tratar de estudiar algo que tuvera que ver co asunto, estudiei enxeñería, pero sempre con foco de traballar no sector do automóvil. Ese coleccionismo do que falábamos desde neno, que despois ao largo dos anos, xa co slot, xa co enfoque de estudiar, pois vas comprando revistas, sobre todo, que é o que había naqueles tempos, así accesiblemente, vas generando coñecemento e unha afición. Despois, cando empezas a traballar, xa podes acceder a comprar algunha cousa máis, algún libro, e ademais coincide, na miña época coincide co boom de internet, cos inicios de internet, que che permiten chegar a coñecementos e saber de cousas que non sabías nin que existían. Entón, pouco a pouco vas generando un corpus de cousas que che permiten contar unha historia que en principio tes ti guardadas e tesoradas na casa, pero despois do ano 95-96 hai un boom de oferta no tema do slot. Eu, como empezo a traballar, empezo tamén a xuntar documentación a nivel industrial, a nivel de procedementos, de como se funciona no sector do automóvil, e pouco a pouco generando un corpus moito máis amplio. E cando ese boom do slot se converte en unha oferta masiva, con miniaturas dunhas calidades impensables en slot, calidades de maqueta, con detalles de maqueta, pero en un elemento móvil como en un slot, pois aí xa se pode chegar a uns volúmenes enormes. Entón eu acabo xuntándome con un volumen importante de material que na casa non ten sentido ter. Chega un momento que pa qué? Porque tes un casoplón, que non é o meu caso, podes ti montarte o teu propio museo na casa, ou senón, o único razonable é poder musealizar e ofrecelo tamén a terceiros, que se poda disfrutar desto, tanto un como poder ofrecelo a calqueira. Entón, xa, aí no 2007-2008 é cando me plantexo claramente seguir coleccionando, pero co objetivo do museo. Entón, todo o que se merca a partir dese momento, todo é pensando no museo. Xa se busca que falta, que cada compra é pensando en isto vai a ir aí, vai cubrir este hueco. E ademais, como a musealización teño clara que ten que ser cronológica, que ten que contar a historia da industria do automóvil a través da competición, porque isto é un museo de miniaturas de slot que reproducen coches de competición, e polo tanto é un museo da historia do automóvil de competición, pero iso tamén é a historia das marcas, porque as marcas competían por algo, porque era unha estrategia de marketing, porque querían mostrar a súa potencial, a súa tecnoloxía, entón derivase na historia do automóvil. E a historia do automóvil, que é unha industria tan sistémica, como se dicía agora, tan importante nas economías e tal, ao final estás contando a historia da economía do siglo XX e, por tanto, casi podes contar a historia do siglo XX a partir das miniaturas dos coches. Esta colección, este plantexamento museístico, tamén quero que seña unha actividade profesional, é dicir, generar unha actividade económica ao redor do museo, que o museo teña unha dinámica, que genere eventos, que genere a propia vida do museo, que non sea un museo estático, morto, non que seja un almacén de cousas, sino que sea un museo vivo, enfocado a temas de saber, de educación, vinculado ás institucións educativas, formación profesional, colexios a nivel dos conceptos básicos de electricidade, magnetismo, que os pequenos é moi fácil que os aprendan a través dun xogo como este, e vinculo tamén coa universidade,
en canto á historia do automobilismo e que sirva de dinámica, de actividade complementaria para coñecer a historia do automobilismo, que é importante para todo o coñecemento. Se se coñece a historia, sempre se sabe por qué surgen os coñecementos. Entón, é moito máis fácil de reter e de asimilar as cousas que aprendes se ti sabes de onde veñen e por que naceron. Isto é unha ferramenta fundamental para eso. E despois, ademais, a última visión que me dá a mí da institución sería generar vocacións. O que máis me gustaría, o que me quedaría realmente satisfeito é se o día de mañá hai rapaces que se enfocan á industria do automóbil ou á industria en xeral ou collen unha vocación por ter estado no museo e por ter aprendido cousas no museo. Eso sería para mí o máximo. É o que non pude facer eu, de que tuvera que me orientara desde neno e que me enfocara, que tuvera apoio, porque eu, cando fui a estudiar a Vigo, que teóricamente era un sitio moi enfocado ao sector do automóvil, na universidade non había ningún vínculo co sector do automóvil. Foi a primeira grande decepción. Non había ningunha conexión coa industria. Ali non se enseñaba nada especificamente do automóvil. De feito, eu brujulei todas as bibliotecas da Universidade de Vigo naqueles tempos e non había ningún libro sobre coches. Había sobre motores, porque era obligatorio, porque había que estudiar motores. Pero sobre automóvil como tal, ou historia do automóvil, non había nada. Teño hoxe moito máis biblioteca do que había naquele tempo na universidade, moitísimo máis. Sarria, si, é un pueblo pequeno con relación a unha cidade. As cidades teñen unha dinámica xa propias, etc., pero a veces se diluye determinado tipo de ofertas nunha cidade, incluso nunha cidade pequena como pode ser Lugo, pode quedar diluído un tema destos. Sin embargo, un pueblo pequeno sirve de vector e sirve de dinamizador e ter máis peso un museo deste tipo, un sitio pequeno. De feito, eu coñecín museos similares, temáticas vinculadas ao automóvil, por aí no estranxeiro, en sitios pequenos suele haber museos pequenos, quero dicir que hai museos que están en sitios pequenos e non por eso teñen menos dinámica, sino que o que fan precisamente é facer que o sitio se coñeza polo museo e ten as ventaxas tamén de que é máis fácil acceder a eles, que te podes complementar máis con outro tipo de oferta local logo Sarria non é un sitio, aunque é un sitio pequeno per se, é un sitio onde empezan o Camiño de Santiago entre 95.000 e 100.000 personas ao ano, o Camiño francés, porque estaba a 110 km de Santiago, é un sitio de referencia onde comeza moita xente, ainda que é posible que fora mellor que empezara máis atrás, que é outro debate que está tamén aí latente. Eu penso que sería mellor para todos que se empezara máis atrás, a 150 km ou 200, pero de feito pasan, seña empezando ou seña porque circulan por ali 100.000 personas ao ano como mínimo. O sitio onde nós pensamos instalar o museo, si se pode facer, é un sitio que está a 100 metros do Camiño de Santiago, é un desvío mínimo, é dicir, se pode aproveitar moitas sinergias e logo o slot é unha cuestión, un hobby coñecido en todo o mundo. Entón, calquer persona de calquer sitio do mundo, polo menos lle sonará. Generacións e generacións e generacións tuveron slots na casa ou algún coñecido que tuvo un xogo de tipo slot, fora Scalestri ou fora calquera marca, que no mundo teñen habido moitas marcas. Penso que hai potencial pensar, igualmente. A ver, eu estou contento, e sobre todo o que máis contento estou é do feedback, da resposta da xente unha vez que entra e que visita e que enseguida dice, sale salindo de aquí dicindo que yo vai dicir a non sei quen, porque lle interesa, porque uns porque son aficionados ao automóvil, outros porque isto é interesante, outros, entonces todo o mundo un feedback moi positivo, moi positivo. De feito, temos un libro de visitas e aí está para velo, de que hai un feedback claramente bon. E logo a duración das visitas tamén é outro indicador importante. As visitas son largas, a xente quedase, algunha persona que entra sale porque non sabe moi ben ou non lle gusta o asunto, pero o 95% son visitas largas onde a xente se para e logo hai un porcentaje tamén importante de xente que xa é de estar fazer unha visita dunha hora e media ou cosas así, que unha visita dunha hora e media nun museo penso que é un indicador importante de que interesa. A día de hoxe hai boa receptividade, non por todo o mundo igual, desde logo. Eu o que sí que penso que, polo menos, as institucións
deben de generar unha interlocución normal con calquer persona que ten un proxecto de todo tipo, pero penso que se é un proxecto diferencial con respecto a calquer outro sector, este é un proxecto claramente diferente e único, polo menos unha interlocución normal. Non en todas as institucións, nin en todos os sectores, atopo o mismo nivel de interlocución, que eso por lo menos, porque despois as cosas non poden ser, ou as cosas teñen que levar a vía normal, regulamentaria, para todo o mundo o mismo, pero por lo menos un nivel de interlocución normal, que estemos falando de tú a tú e con normalidade. Pois eso sí que a veces parece que como que te sobrevuela, como que eso xa era do século XVIII, o despotismo ilustrado, todo para o pueblo pero sin el pueblo. Pois está ben gobernar, pero tamén hai que ter un pouco recoller un pouco da demanda e sobre todo das iniciativas da sociedade, porque o Estado que ten que generar, as administracións teñen que generar unhas circunstancias que permitan que as iniciativas funcionen. Non teñen que tomar a iniciativa nun sistema capitalista como este, outra cosa que fóramos unha república soviética ou que fóramos unha ditadura planificada, que xa tuvamos as dúas cousas. Non, somos unha sociedade dinámica capitalista, o que hai que alimentar que haxa a iniciativa, e para iso ten que haber interlocución, un pouco máis de naturalidade e de interlocución por todos debía estar. Pois nada máis, que temos apoios institucionais recoñecidos desde a Federación Española de Automobilismo, e a nivel do edificio temos un arquitecto que é profesor da Universidade da Coruña na Escola de Arquitectura, que ademais é especialista en Le Corbusier, tamén na parte do Corbusier vinculado ao automóvil, que formou parte do catálogo da exposición que fixo Norman Foster no Guggenheim o ano 22. É unha persona que este vinculado ao sector do automóvil por esa vía, e que ademais é experto en Art Deco, que o edificio casualmente no que queremos facer o proxecto é un edificio de Art Deco, pois tamén de alguna maneira nos avalou o valor do edificio. Temos apoios institucionais desde os colexios de enxeñeiros hasta a Escola de Enxeñería de Vigo, personas como Manolo Laje, que é un enxeñeiro xa jubilado, natural de Rábade, pero que traballou toda a vida en Madrid, tanto en Enasa, Pegaso, como en Barreiros. É unha persona das que máis bagaje bibliográfico ten escrito en español, pois tamén temos o seu aval. É un proxecto que está armado e avalado por xente que ten, que lle dá unha robustez ao proxecto. Quero dicir que ten unha razón detrás, non?